temos as probas top e o Trail Orixes, Mondariz. Moitos meses levamos preparando a proba, facendo todo, organizando todo, chegando até o día de hoxe coa maior ilusión posible e intentando facelo o mellor posible. Levamos meses traballando no que é este evento tan importante para o pobo. Son diferentes as tareas, poden ser tarefas de monte, de desbroce, repartindo dorsais, preparando as comidas. A organización, a verdad, que nos vai sentir parte deste evento e, bueno, vimos moi contentos e encántanos ver, pois iso, a cara de satisfacción dos que chegan á meta, contentos polos avituallamientos, da xente que está no monte axudando a subir, a baixar. O voluntariado bo que de ser dun pobo é que coñecémonos todos, entre amigos, familia, e podemos conseguir máis de 100 persoas para axudarnos. Se non, sería imposible. Ata o día de hoxe, todos son boas mensaxes e moi boas críticas, sobre todo por organización e polo traballo que levamos, e iso é un orgullo. Voluntariado bo que de ser dun pobo e que coñecémonos todos, entre amigos, familia, podemos conseguir máis de 100 persoas para axudarnos. Se non, sería imposible. Life came and it hit me like a bus. Maybe I'm not who I thought I was. It's 2:10 in the morning. It's 2:10 in the morning. Beaucoup de boue, beaucoup de pluie. Ça n'a pas rendu les choses faciles, mais on a quand même réussi à prendre du plaisir, à découvrir un peu les paysages d'ici. C'était vraiment très bien. El trail estuvo muy bien, sufrido, pero divertido. Ja m'ho imaginava que plouria, però bueno, amb això i ja està, una experiència més. O percorrido ao final é moi fácil en Mondariz, porque o temos todo. Ríos, monte, naturaleza. La aventura es la aventura y esto hay que hacerlo por lo menos una vez en la vida. Última parte, empezó a caer bastante lluvia y no se podía pasar. Creo que solventamos la situación, pero priorizando la seguridad de los corredores.